Bo día a todos e a todas, querido público, xurado e todo o contrario. O meu nome é Mariña e hoxe, xunto cos meus compañeros e compañeras de CPI dos Dices, Flavia, Ileana, Samuel, Noé, Mauro, Paula, Mateo, Sebastián e Breixo, vimos defender a tese iniciativa do tema deste debate, que é a masificación turística é un problema en Galicia. Antes que nada, moita sorte tamén aos nosos contrincantes e compañeros do autobús, os surfistas do Illes de Cacheiras. Pois sí, a masificación turística é un problema en Galicia, por moitas razóns e por moitos argumentos que imos estar expoñendo ao longo deste debate. Nós somos moi novos, pero tal vez os nosos avós e bisavós se lembren dun feito. Hai moitos anos anunciábase pola televisión o turista 1 millón, refiro ao ámbito estatal español. Este feito era todo un acontecemento que nos poñía no mapa. Saían as cámaras para filmar, baixando do avión a un viaxeiro ou viaxeira todo sorrinte que viña disposto a gozar duns días de sol e praia. A ver, eu estou falando do conxunto de España, pero en Galicia xa hai moito que superamos o turista 1 millón. E agora, crédeme se vos digo que estes millóns de turistas que veñen a disfrutar da nosa terra converten a suposta atracción turística en masificación turística. E esta masificación turística, da que nós estamos convencidos de que existe e que constitúe a día de hoxe un problema, ímola apoiar nos argumentos que a continuación vos vou mencionar, e que máis tarde na quenda das reputacións os meus compañeiros reafirmarán. O primeiro argumento que quero destacar é o argumento ambiental. Tal vez o primeiro do que nos decatemos a pouco que deamos unha volta por cidades como Santiago de Compostela ou vilas como Sanxenxo. A que todos estabais pensando nela? O Grove, Cangas e calquer localidade das Rías Baixas en época estival. Mediante este primeiro argumento ambiental, dámonos conta de que durante as tempadas de praia a cantidade de residuos xerados polos turistas superan a capacidade dos servizos de recollida. As zonas costeras inundanse de lixo, a contaminación arruina a paisaxe, a flora e fauna estráganse e os turistas, en xeral, teñen unha menor calidade de vida. O segundo argumento que queremos apuntar é o argumento económico. Se cadra, este non nos resulta tan impactante se que non nos vemos reflexados directamente nele. Por argumento económico queremos apuntar un problema que pensamos vai en aumento nos últimos anos, o cal é o prezo da vivenda. Ten que ver acaso a masificación turística ca suba dos prezos da vivenda? Pois xa vos contesto eu. Directamente non, pero axuda. E os meus compañeros e compañeiras daránvos as explicacións suficientes para demostrar este argumento. O terceiro argumento desta quenda é o argumento sociocultural. Que queremos dicir con isto? Que non sempre é fácil a convivencia entre residentes e turistas. Hai espazos públicos saturadísimos. Praias, rúas, prazas, locais atestados, hotéis que xa non dispoñen dunha habitación ou bares onde non queda unha soa mesa libre. Ademais, relacionado con este argumento sociocultural, está o feito da degradación que poden sufrir algúns monumentos emblemáticos do noso país. A Catedral de Santiago pode ser un claro exemplo, ou algunhas zonas antigas de calquer cidade na que vivades vos. Estas amosan como os de visitantes aceleran o desgaste das infraestructuras e provocan o deterioro de rúas e edificios. Acaso escoitaches algo do que dixen? Pois este ruído é o que vemos de maneira constante se nos damos unha volta por calquer vila na que vivades ou frecuentedes. E a verdade é que non é moi cómodo. Pero bueno. E por último, só vou apuntar un argumento persoal. Que non puxa unha vez unha toalla na praia e aos 5 minutos estaba, con perdón, tirándolle os pés ao veciño. Por tanto, chegados a este punto, non perdamos de vista a premisa que estamos debatendo aquí hoxe. A masificación turística é un problema en Galicia. É máis, pensemos con lógica, e meditade no que vos vou dicir a continuación. E xa para rematar coas miñas disertacións. Se a masificación turística non fose un problema en Galicia, non estaríamos debatendo aquí hoxe sobre este tema. Polo tanto, a masificación turística sí que é un problema en Galicia. Moitas gracias. Moi ben, e agora a quenda do grupo que para o grupo en contra para defender a súa expresión. Imaginemos unha vila da provincia da Coruña. Nela, moitos comercios locais están ao borde do peche pola súa mala situación económica. A xente que habita nesta vila, sobre todo xente nova,
está pensando moi seriamente en marchar a outro lado en busca de traballo, que nesta vila non atopa. A xente pensa que non hai volta atrás, hasta que nun momento dado ocórreselle unha maravillosa idea: abrir a vila ao turismo. A xente do pobo comeza a mellorar as rúas e mellorar os comercios locais para atraer os primeiros visitantes. E o verán seguinte comezan a vir os primeiros turistas, que quedan abrallados ca beleza do pobo. A vila, pouco a pouco, vaise facendo cada vez máis famosa e visitada. Os comercios que estaban ao borde do peche remontan a súa situación económica e conseguen beneficios. Esta vila é un exemplo de que moitas persoas e moitas vilas dependen exclusivamente do seu turismo para obter beneficios. Ola, bo día a todos e a todas, eu son Diego e formo parte do equipo dos sofistas, que está composto por Damián, Marcos, Laura, Alejandra, o noso técnico Ángel e máis eu. Primeiro de todo, por que este debate? Consideramos que é un debate moi importante, xa que actualmente non temos un problema de masificación turística en Galicia, pero temos que tomar medidas para non chegar a telo no futuro. Gustaríame comezar este debate dividindo a frase en tres partes. A masificación turística é un problema en Galicia. Analicemos cada unha das partes. Número 1. A masificación turística. Que entendemos por masificación? A Real Academia Galega ofrécenos a seguinte definición, e cito textualmente: presenza dun número excesivo de persoas nun lugar. Tendo en conta esta definición, podemos considerar que Galicia teña un problema de masificación turística? Esta é unha gráfica das comunidades autónomas de España con respecto aos turistas que estas abarcan. Como vemos, Galicia está no top número 7. Realmente podemos considerar que esa masificación turística nun sitio que non entra nin no top 5 con máis turistas do seu propio país? Esta é outra gráfica que di o número de turistas internacionais que abarcan cada comunidade autónoma nun ano. Galicia ten unha cifra de 1,6 millóns de turistas internacionais, cifra que parece moi elevada ata que a comparas coas outras comunidades autónomas, como pode ser Cataluña, 18,2 millóns, ou Baleares, 14,4 millóns. Tamén, se salimos de España, temos o caso de Nova York, que é 40 veces máis pequeno e ainda así ten 40 veces máis turistas que Galicia. Segundo, podería ser isto un problema? Podería realmente o turismo chegar a ser un problema? O turismo ten moitísimos beneficios. O turismo aumenta os postos de traballo, aumenta os beneficios empresariais axudando as empresas locais, aumenta os salarios, mellora a economía. E adxunto un dato do Instituto Galego de Estatística deste mesmo febreiro que di que o ano pasado os turistas gastaron en Galicia máis de 2.600 millóns de euros. E ao mesmo tempo aumenta o valor da nosa cultura. Por lo tanto, ten moitísimos beneficios e moi poucos presuizos. Por exemplo, cando foi a pandemia do coronavirus, que non pudo haber chegada de turistas a Galicia, moitísimos restaurantes e locais de hostelería tuveron que pechar e moitísima xente quedou sen traballo. E por último, en Galicia, consideramos que os turistas están concentrados en sitios e momentos do ano concretos. Este é un mapa dos turistas repartidos na comunidade de Galicia. Como vemos, están en puntos moi concretos. Cando nos falan de masificación turística en Galicia, solemos pensar en cidades como Santiago ou A Coruña, ou en Sanxenxo no verán, ou Vigo no Nadal cas luces. Pero Galicia é máis que estes sitios concretos. Polo tanto, non podemos decir que haxa masificación turística en toda Galicia. Polo tanto, como ben dixen antes, estamos completamente en contra de que a masificación turística sexa un problema en Galicia polas seguintes razóns. Porque non consideramos que haxa masificación con respecto a outros lugares, porque non consideramos nunca que o turismo poida chegar a ser un problema, xa que ten máis beneficios que presuizos, e que están concentrados en sitios concretos, non en toda Galicia. Moitas gracias. Bo día. Como dixo a miña compañeira, o meu nome é Flavia. Eu vou ser a encargada de desenvolver dous dos argumentos que se expuxeron na introducción ao tema. A masificación turística é un problema en Galicia. Sí, señoras e señores, estamos no ano 2025 e a masificación turística é un problema. En Galicia e en moitos lugares máis do mundo.
nós non somos alleos á globalización que se estende polo planeta. Pero imos á materia. Primeiro que nada, quero desenvolver o argumento ambiental, que mencionou a miña compañeira, cando falou do estrés que sofren cidades e vilas do noso territorio. Pensemos tamén noutros lugares emblemáticos das nosas costas, como as Illas Cíes ou a Praia das Catedrais, que son espazos únicos e atraen milleiros de visitantes ao ano. Por moito que se intenten controlar e regular as visitas diarias, a flora e a fauna sempre van sofrer danos. Unha planta que se arranca, unhas pisadas fora dos lugares permitidos, o estrés que se lle produce aos animais salvaxes. Vexamos esta outra diapositiva que apoia este argumento. Segundo o portal turismo.gal, que depende da Xunta de Galicia, Galicia supera os 8 millóns de turistas en 2024 e consolida a súa estrategia de internacionalización. Noticia do 31 de xaneiro de 2025. 8 millóns de turistas, un cálculo fácil, somos 2.700.000 habitantes. É dicir, se na miña casa vivimos 4 e multiplicamos por 3, pasamos a vivir 12. Algo non cadra. O segundo argumento que mencionou a miña compañeira foi o argumento económico. Polo cal, en zonas de masificación turística, o prezo da vivenda incrementouse notablemente nos últimos anos. Vexamos esta evidencia. Segundo o Observatorio de Vivenda de Galicia, organismo que depende do Instituto Galego da Vivenda e Solo, o prezo da vivenda incrementouse un 12,5% dende o segundo datos do Colegio de Registradores. Noticia do 6 de fevereiro de 2025. Que consecuencias trae consigo este incremento de prezos? Poden ser varias. Que as persoas se desplazan a lugares máis económicos e converten as cidades en parques temáticos. Que se teña que destinar o 60 ou 70% do soldo a pagar o alugueiro, polo que non se poderá pagar e gastar noutras cousas. Estimados compañeiros, coa masificación turística, coa avalancha de turistas que no verán veñen a Galicia, a unha persoa salle máis rendable alugar só en temporada de verán. Polo tanto, non hai vivenda disponible para todo o ano. Polo tanto, a pouco que hai é máis cara. E polo tanto, hai un problema en canto a masificación turística. O terceiro argumento da miña compañeira foi o argumento sociocultural. Apuntaba a Mariña na súa introdución que ás veces non é fácil a convivencia entre residentes e turistas. Hai espazos públicos saturadísimos, como praias, rúas... Sí. Que vos falades de que hai problemas de convivencia polos turistas, pero ti podes ter problemas, por exemplo, co teu veciño, e máis sigue che afectando igualmente sen o problema da masificación turística. Sí, eso é certo, podo ter problemas con un veciño, pero eu convivo con el día a día e sei que eso o podo arreglar rapidamente. Pero aquí referímonos a que eu quizás non podo andar por unha calle sen ter que estar berrando para falar, sen bater con centos de persoas, sen poder ir a facer unha compra tranquila. A iso nos queríamos referir con estes problemas de convivencia. O residente todo o ano está farto das aglomeracións. Como residente todo o ano necesita facer compras con tranquilidade ou pasearse a bater con centos de persoas, como dixen. E coa masificación turística non sempre se consegue. E si, xa sei que iso é bo para o dono do negocio, porque, como se acostuma a decir, fan o seu agosto. Pero, repito, as persoas residentes todo o ano en zonas turísticas tamén necesitan acudir a un restaurante, facer as súas compras ou camiñar tranquilamente pola rúa. E coa masificación turística non sempre se consegue. Se a masificación turística non fose un problema en Galicia, non estaríamos debatendo sobre este tema. Polo tanto, a masificación turística sí é un problema en Galicia. Moitas gracias. Moi ben, toca a primeira quenda de refutación para o equipo en contra e, como sempre, 4 minutos, vale? Bos días a todos e a todas. Eu son Damián, veño do equipo dos sofistas, como ben vos dixo o meu compañeiro. E nós, despois de escoitar atentamente os argumentos propostos polo equipo do CPI dos Lices, seguimos pensando que a masificación turística non é un problema en Galicia. Eles falaron, por exemplo, de que provoca degradación dos monumentos, das calles. Eu digo-vos, realmente provoca degradación sacarse unha foto, admirar un monumento, ou provocará máis degradación, por exemplo, os xóvenes que salen de noite de festa e acaban, por exemplo, degradando monumentos, acaban facendo tonterías que moita xente, dos adultos, por exemplo, que poidan estar aquí, fixeron na súa mocidade, pero os turistas só veñen a contemplar o paisaxe, sí? Non crees que o feito de que haxa un control turístico sobre zonas protegidas como as Illas Cíes lle pode dar un punto a favor para a súa conservación, xa que están protegidas?
Claro, xa existe un control, limítase o número de turistas que poden viaxar ás Illas Cíes, co cal trátase de que non haxa esa degradación da que falades vos. Polo que eu vexo que non existe esa degradación da que falades que hai nas Illas Cíes. Por outro lado, falastes tamén de que produce problemas económicos, por exemplo, que sube o prezo da vivenda. E dixestes que non é a causa principal de que isto sexa así, pero dixestes que axuda. Pero nós opinamos que ten máis beneficios que prejuizos. Por exemplo, non fai que os turistas que veñen gasten nun período moi curto de tempo, porque como ben dixemos na nosa exposición inicial, veñen en momentos concretos do ano, en ese período pequeno gasten unha gran cantidad de cartos que nos proporcionan un gran beneficio económico para toda a nosa comunidade autónoma. Bueno, por último, falaste de los problemas de convivencia, e nos fixemos unha pregunta. Contestaste facendo alusión a que os problemas de convivencia tamén incluía de su ruido. Este ruido é causado polos turistas. Eu, por exemplo, que vivo en Cacheiras, tamén existe este ruido en algúns puntos concretos, e non hai turistas en Cacheiras, pero a xente que vive ali vai falando por a calle e é normal que haxa este ruido. Se queremos un ambiente sen ruido, quizá poderíamos estar, por exemplo, nun estudo cerrado ou nunha biblioteca. Obviamente, as persoas que residen nese lugar fan ruido, pero non crees que o aumento de persoas dese lugar, por, obviamente, o turismo, pode contribuir a que ese ruido sea maior? Efectivamente, pode chegar a contribuir, pero, como vemos, dixemos en momentos concretos do ano. E os beneficios que isto trae, nós consideramos que son bastante maiores que un pequeno ou lixeiro incremento do ruido. Nós, ao longo deste debate, tamén usamos o argumento de que, comparado con outros lugares, usamos, por exemplo, o exemplo de Nova York, que é 40 veces máis pequeno, e, sen embargo, alberga 40 veces máis turistas que Galicia. Pois non vemos que haxa tanta masificación turística. Por outro lado, dixemos que o turismo non é un problema porque trae máis beneficios que prejuizos para nós mesmos. Vos falastes do prezo da vivenda, pero nós seguimos pensando que hai máis factores que fan que se produza o incremento da vivenda. E por último, dixemos que os turistas se concentran en momentos concretos do ano, en lugares concretos do ano. Entón, se só afectan a, por exemplo, Santiago, Sanxenxo, eses sitios que hasta vos mesmos mencionastes, por que falamos dun problema globalizado de masificación turística en Galicia? Moitas grazas. Vale, a segunda quenda de refutación para o equipo a favor, 4 minutos, cando comecedes. Moitas gracias, Damián, compañero de Cacheiras. Mencionaste a relación dos monumentos, e que normalmente é causada polos xóvenes, pero non pode ser posible que cantos máis turistas haxa, máis posibilidades hai de que se degraden monumentos, como ten pasado na Catedral de Santiago de Compostela, con pintadas vandálicas feitas polos turistas, ou rúas céntricas atestadas de campings e turistas dormindo ali. Tamén mencionándose. Tes algún dato veraz que indique que esas pintadas son realizadas por turistas e non son realizadas, por exemplo, por xente da zona? Non as teño agora mesmo, pero recordo que fai 2 anos saliu na televisión pública de Galicia noticias de pintadas vandálicas na Catedral de Santiago feitas por turistas. E mencionastes tamén as Illas Cíes, o meu equipo, de que hai medidas proteccionistas para que non haxa tantos turistas que vayan a elas. Ainda que isto é certo, xa hai habendo problemas con aves e animais que viven ali. Non é que eu sexa moi ecologista, pero pensade nun espazo natural como a punta do Fociño de Porco, no concello de Vicedo, en Lugo. Aquí viven dúcias de paxaros e aves que teñen que soportar todos os días centos e centos de persoas que camiñan polo seu ámbito. Que paxar para gañar tranquilamente con centos e centos de persoas que camiñan no seu lugar de vida? Tamén, gustaríame resaltar. Entón, segundo vos, deberíamos preservar tamén os montes das zonas, por exemplo, que non sean das Illas Cíes, como pode ser un monte preto de Cacheiras, da deforestación, ou de que a xente poida pasear por el, porque poden
romper o hábitat, por así dicirlo, dos animais? Evidentemente, pero iso non está relacionado co turismo, está relacionado con sectores industriais para a obtención de materias primas. Falouse tamén da suba do prezo da vivenda e da creación e do aumento de beneficios de comercios locais. Tamén podo destacar que estes comercios locais acabanse convertindo en tendas de souvenir destinadas ao beneficio e disfrute do turista das vilas. Isto pode acabar xerando unha perda do enxebrismo local dun pobo, dunha nación como somos aquí en Galicia. Por outra parte, seguimos crendo firmemente na idea de que a masificación turística si é un problema en Galicia. E para demostrarlo, quería seguir comentando o argumento económico. Dentro duns anos, como calquera persoa, quereremos independizarnos, alugar un piso ou comprar unha vivenda. Pensades que o temos fácil? Non, en absoluto. Segundo o Observatorio de Vivenda de Galicia, segue a suba do prezo dos pisos en alugueiro en Galicia, un aumento do 3,5% en febreiro. A noticia é de marzo do ano pasado. Que nos queda se queremos vivir neste país? Traballar neste país e disfrutar neste país. Montar un hotel, abrir un restaurante ou inaugurar unha tienda de souvenirs. Pensado. Por tanto, acaba a miña quenda de refutacións reafirmándome no dito. Se a masificación turística non fose un problema en Galicia, non estaríamos debatendo sobre este tema. Por lo tanto, a masificación turística sí é un problema en Galicia. Moitas grazas. Vale, segunda queda de refutación para o equipo en contra. 4 minutos, como sempre. Hola, buenos días a todos y a todas. O meu nome é Marcos e estou aquí para facer a segunda refutación en contra dos sofistas. Para empezar, quero empezar co noso terceiro argumento, que é que están centradas en lugares e en estacións do ano. Vos dixetes o dos argumentos dos alquileres. Eu podo ver pola rúa moitos carteles con anuncios para comprar vivendas ou alquilalas en todas as estacións do ano. Se queredes independizar, se ter un traballo, poderíades. Vendo esta imaxe que xa viste na primeira representación, é unha rúa onde non había ninguna persoa, prácticamente 2 ou 4 camiñando. Nesta seguinte imaxe podemos atopar as luces de Vigo un maior número de persoas só para ver as luces. Eso xa nos di. Según a lei de oferta e demanda, pola visita dos turistas hacia Galicia, as vivendas suben o precio porque, obviamente, hai turistas que as demandan e o feito de que haxe disponibilidade delas non significa que non suban os prezos moito. Sí, pero estes turistas moi poucos pasan aí todo o verano, só como estacións do ano. Poden quedar a vivir outros turistas, outras persoas aquí. O problema da compra de vivenda no futuro é realmente culpa dos turistas? Pois esta é unha pregunta que os lanzo agora para vos. Volvendo a todos os argumentos que dixetes, concentrastes en lugares concretos, cando Galicia non é só Sanxenxo ou Santiago, senón que Galicia somos todas as persoas que estamos aquí en todo o ano. Según unha noticia que saliu na Galega, facían unhas manifestacións onde dicían que estaban a favor da xente que viña porque estes axudaban e non facían pintadas como dixetes vos dos monumentos. E volvendo ao argumento personal este que dixetes da praia, de que non se pode estar, queremos volver o que dixo o meu compañero Damián, de que ti podes ter un problema na praia con calquera persoa, non di que ser turista, pode ser outro calquera persoa. Moitas grazas.
boas a todos e a todas. Eu son Laura Camaño, membro dos Sopistas, e voume encargar de facer a conclusión do debate que acaba de acontecer entre o noso equipo e o equipo rival. Tras escoitar todos os argumentos, mantemos a nosa postura inicial en contra da premisa formulada para este debate, xa que consideramos que non existe masificación turística en Galicia. E máis, o turismo é incluso beneficioso para a nosa comunidade autónoma e os seus habitantes. Como ben dixo o meu compañeiro Diego ao inicio, o turismo sí que podería chegar a excederse nun futuro, pero actualmente non supón un problema para nosos galegos. Recapitulando o previamente dito na exposición inicial, Mariña, a nosa compañeira do equipo contrario, comentou a subida dos prezos en España. Sí que é verdad que en España está dirixida aconteceu polo turismo, pero en Galicia tamén se debe a varios problemas de inflación. Tamén, indirectamente, tamén falaron dos problemas socioculturales, do ruido nas vilas ou de non poder falar pola calle, mas non quedou claro de todo se isto é culpa dos turistas ou tamén poderá ser pola xente local. Despois, os meus compañeiros falaron de que, aínda que está claro que hai algúns prexuizos sobre o turismo en Galicia, sí que traen moitos beneficios, como económicos, que se crearon moitas tendas a partir do turismo, hai moita xente que vive a partir do turismo, e tamén que este está concentrado en lugares e en tempos concretos. Non sucede durante todo o ano e non sucede alrededor de toda Galicia. Pensamos que non son vostedes contestar as preguntas. Dixéchedes que os problemas nos montes non é culpa dos turistas. Entón, eso danos a razón de que non é un problema global en toda Galicia. Vou tratar de explicar dunha forma máis visual. Esta caixa representa o territorio galego, que contén 2.700.000 habitantes aproximadamente. Agora vou por estas pezas de cor laranja. Estas 8 pezas representan os 8 millóns de turistas que visitaron Galicia este último ano 2024. Mais non vedes que aínda sobra moito espazo para moitos máis turistas. Pois o mesmo pasa en Galicia. Sí que non podemos deixar que este se sature, pero actualmente isto non supón un problema. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. E agora, para pechar o debate, a quenda de conclusión para o equipo favor. Bo día a todos e todas. O meu nome é Ana e remato as nosas intervencións deste debate facendo un repaso dos puntos clave que defendemos hoxe e, ao mesmo tempo, reafirmándonos na nosa postura totalmente a favor de que a masificación turística é un problema climático. Primeiro, mencionouse o aumento do custo da vivenda no argumento económico. Comentou o equipo contrario que o aumento do custo da vivenda non se debe exclusivamente ao turismo, que non é só o turismo que fai que aumenten os prezos, senón que tamén aumentan os prezos debido, por exemplo, á inflación. É certo, o turismo non ten a culpa de todo, pero axuda. Ademais, falouse de que o turismo crea postos de traballo, pero tamén se dixo que o turismo, en xeral, dase principalmente aquí en Galicia no verán, o que fai que estes contratos sexan de corta duración, con baixos soldos e condicións bastante malas. Igualmente, tratouse o argumento sociocultural, mediante o cal os vecinos e vecinas residentes habituais, os de toda a vida, nunha zona estatística que acabe a temporada de verán para volver a rutina normal. E, por último, tocar os argumentos persoais que atixen en particular a cada un de nós. Todos tivemos as nosas experiencias como turistas e vemos as molestias que sufrimos se temos que acudir a unha cidade como Santiago de Compostela e realizar un simple trámite que nos suporía desplazarnos a pé, sobre todo por determinadas zonas chamadas turísticas. O ser humano é, de seu, curioso, aventureiro, nómade, ten ansias de aventura. Gústanos coñecer outros países e outras culturas.
Presumimos de viaxar a outros lugares, de visitar tal sitio, de marcharnos de vacaciones a... Pero a que prezo estamos facendo? A que prezo non lo están facendo? E non estamos aquí para dicir que o turismo é algo malo. Sabemos que é unha fonte de ingresos, pero tamén sabemos que as cousas deben facerse ben e con cuidado. A solución está na xestión responsable e sostible, non es todo está perdido. E se hoxe estamos vivindo unha masificación turística, como así creemos, que nos pode prexudicar aínda máis a longo prazo, non ignoremos este problema e fagamos que Galicia non perda nin a súa identidade, nin a súa esencia, nin o seu futuro. Está nas nosas mans. Moitas grazas.